Polos vellos tempos, Capitol, 10 anos ofrecéndoche os mellores almorzos para comezar o día e os momentos máis doces coas nosas chocolatería e xadería, ese lugar tranquilo onde conflúen o trato amable e cercano inmerso na zona bella de Chantada. Tamén o ambiente que buscas para a primeira copa da noite. E agora un novo aire e actuacións en directo. Este sábado 23, ás 11:15, noite de maxia co Mago Carlos. Ven o Café Capitol, polos vellos tempos. E onde tamén se celebrou e con moito humor o Día das Letras Galegas foi en Taboada. Escolleron a música e o teatro nun acto celebrado na Casa da Cultura que se ateigou de público. A banda de música de Taboada e o grupo chantadino Vai a Dous Teatro foron os encargados de encher a fin de semana de ritmo e de moitas risas nos actos organizados dende o Concello. O equipo teatral chantadino medra ano a ano en compoñentes e en calidade, e desta volta a súa obra Vitamina T alegroulle a tarde aos veciños de Taboada. Poden facerse unha idea co anaco da peza teatral que lles achegamos. A de color azul e tómala as mañás en ayunas con 1 litro de auga. Con 1 litro de auga. Sí. A verde para mediodía e 2 litros de auga. Onde vai po carallo? E a roxa que é boa para a noite, e un canado de auga. Un canal de auga? Aire. Un canal de auga e non me compre para min e para a familia toda. Un canal de auga. Aire, veña. Un canal de auga. A ti non te abandono, ben non sabe, tío. Auga, auga, auga po carallo. Auga. Toma as pastillas, A pastilla. Azul sí, pois non fai falta a noite. Pero fora deso, anda que... tú eres ben simpático. Tú fai unha infancia triste. Oiche. E para mí que eres todo. As pastillas é igual, ainda que nos tomes. Ti bebe auga. Auga! Aire. Outro. Se sabes contar comigo non contes. Veño polo cheque ise de todos os anos. Polo cheque. Que te pensa que isto é Bankia ou é unha sucursal do PP? Será polo chequeo, ó. Polo cheque de sempre. O chequeo, hombre, o chequeo. A ver, para quieta. Non. Que toca? Que tal, Lois? Que tal, Lois? O xusto. Que tal ves? Que tal ves? O necesario. Que tal dormes? Ai, como a berrosiña. Que tal mexas? Amarillo. Por onde sempre, A todas. Soñe bella, pero o burato está no mesmo lado. O seu marido debo pasar moi ben, Dios descanse. Alá está. Non me extraño. Gracias a Dios. Segismunda de Fara Montaos, Sí, señor. Por vexoa moi ben. Para servirla. Bueno. E logo, cantos anos ten, ó? Pois, ano arriba, ano abaixo, Pois unhos... 88. Que ten o PS alto, hombre. A ver, usted... Que está o peso de alto. Non lle vexo tan alto. Aquí en Taboada, polo menos por Ramiro, ainda ten tirón. Usted pensaría o que fala, pero bueno. Non sei as mareias vivas como andan aquí. Quen é o médico que usted ou eu? Será usted, digo. Vale. Eu volvo outro día, A mí dame igual fazer o... Dígame. Como andamos da próstata? Como mexa usted? Eu? Amarillo e espumoso como a cerveza. Pero mexa na punta
os zapatos ou mexa un metro, a ver, que forza ten usted? Nos zapatos bastante ben. E cando estou un pouco tal, nas rodillas. Se non, casi sempre. Vai a ver que operar. Operar, no, que eu acabo dun tirón. Non queda nada, depois acabei. Pero bueno... A ver, dígame unha cousa, cantas veces fai usted o amor á semana? Cantas veces fai usted o amor á semana? Home, perdone que lle interrumpa, pero esa é unha pregunta, digamos, moi personal, non lle parece? Non, señor, isto ten que llevar toda a próstata. Se non hai ejercicio, hai que cortar. A próspera, a mí que me importa, a próspera, señor. Que cantas veces fai... Pero ademais, a relación médico-paciente impídeme descubrir os seus, iba a dicir, defectos. As súas cousas, usted conte, home, en confianza, dígame. Pero vamos a ver. Sí, dígame. Usted explíqueme. Que importa esa pregunta que me está facendo a min agora co chequeo que eu veño facer? Porque eso influye pa a próspera esa, eso que tocándose mal, eso de mexar na punta dos zapatos. É de preso. A ver, cantas veces, home, que non é tan complicado, ou non dá contado. Sí, vou dicir a verdade. Mire, hai semanas, unha vez. Pero non todas, hai semanas dunha vez. Unha vez a semana. Ai, ó, eu fago 3-4 veces ao día. Unha vez a semana. Home, claro, non te jode. Porque usted é médico en Taboada e eu son un curo de Fradé. Non te jode.